Hoxe foi un día sin clases, un día frío meteorolóxicamente, pero un día quente en canto ao Plan Xeral de Ordenación Municipal e tamén na política local. E que, entre outras cousas, esta mañá, como estaba previsto, representantes de distintas asociacións de veciños achegábanse ata Santiago para na Consellería de Política Territorial analizar polo miúdo a situación do Plan Xeral. Pois ben, son moitas as conclusións, entre elas, unha, probablemente a máis importante, que non existe ninguna tutela da Xunta de Galicia sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal e que o Concello é o único responsable da súa elaboración. Escoiten e vexan vostedes o que en rolda de prensa nada máis chegar de Santiago adiantaban os representantes veciñais. Estuvimos reunidos ca señora secretaria xeral de Urbanismo, doña Encarnación Rivas Otero, co subdirector xeral de co subdirector xeral de Urbanismo, non? O señor Eduardo Sobrino. Bueno, que é xusto a persona. Por certo, que xa faltando poucos días para que remate o tempo de alegación, superanse as 1000 alegacións xa ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. Pero aínda mantemos un momento a páxina desa xuntanza, posto que tamén se poñía en riba da mesa unha situación que preocupa e moito, sobre todo a nivel empresarial, e é o tema dos talleres no rural. Gonzalo Figueiras, o presidente da Asociación Comarcal de Empresarios, adiantaba que tentarán de que na nova Lei do Solo de Galicia se incluya unha viabilidade, basicamente como se fixo no seu momento cos establos, para esas industrias. Xa non a nivel da Estrada, son a nivel de Galicia, pero a nivel da Estrada en particular hai un problema con a cantidad de pequenos talleres, industrias que hai polo rural. Industrias que posiblemente alguén tuvera a súa responsabilidade no seu día por non haber asesorado para que esas empresas foran a algún polígono. Posiblemente se houbera un polígono cando tiña que haber habido, non o había, e polo tanto as empresas o que fixeron foi asentarse no sitio onde máis rápido lle foi asentarse, e hoxe, lógicamente, encontranse con un problema que ca nova Lei do Suelo de Galicia, pois, bueno, aquelas empresas que reúnen as condicións con licencia municipal, licencia de apertura, etc., etc., lógicamente, pois van a estar aí e nadie as vai a sacar. Pero hai un problema que se calquera desas industrias deixa esa actividade e quixera cambiar a actividade, ben sea o mesmo propietario ou en alquiler ou en venta a outro propietario, quedaría imposibilitado porque non se podería facer un cambio de uso. Entón, podemos imaginar cal é o problema que se pode dar con tantas industrias no rural, porque ademais sería un agrave comparativo, pois toda aquela xente que fixe unha certa inversión importante no seu momento e que se vexe trucado, primeiro porque a mellor actividade que neste momento está a desarrollar non é a máis adecuada e quere buscar unha solución, pois seríalle imposible de facer. Isto expuxoselle ali tanto a secretaria xeral como ao subdirector. É algo que desde estas asociacións tamén vamos a apoiar. A propia Asociación de Empresarios e vai a presentar nas próximas semanas un escrito onde será presentado aos 3 grupos políticos representados na Xunta de Galicia para que cando entre a nova lei, a reforma desta nova lei, sea debatida esa problemática que hai respecto as industrias no rural, e non só na Estrada, senón a nivel de Galicia, porque non é un problema concreto da Estrada, pero é algo que si desde logo teñen que buscar unha solución. Isto non quere decir que nós desde as asociacións teamos pedindo suelo industrial en todas as parroquias ou en todas as zonas onde haya industria, todo o contrario. O que queremos é que precisamente para que non siga habendo ese problema, que as empresas vayan aos polígonos que teñen que ir, pero aquelas que xa están asentadas, lógicamente se lle busque un mínimo de viabilidade e flexibilidade para poder continuar cara a un futuro con as melloras, como dixen, que poidan ter un cambio de actividade, e cando falamos cambio de actividades nos referimos sempre cumprindo a legislación vixente, é dicir, que se unha empresa vai a pedir para montar unha pirotécnica, lógicamente a propia lei lle vai a pedir unha serie de circunstancias que é imposible asentala no rural. Por lo tanto, nadie está pedindo algo que non poida ser, senón dentro
marcándose os puntos da lei, pero que sí, aí eu creo que vamos a pedir que teñan en conta na próxima reforma é o que nós queremos trasladarlle tamén a este goberno municipal para que vaya pensando que se hai unha modificación nese sentido, que teña en conta de forma especial todas esas industrias que están no rural cara a esta elaboración do plan que se está elaborando ahora.